Coidar a alimentación é fundamental para previr o desenvolvemento da enfermidade renal crónica. Con motivo do Día Mundial do Ril, dende Federación Alcer Galicia, queremos compartir con vós unha receita de tortilla doce, parecida ás torrixas, pero al non ser fritida, é unha versión máis saudable. Os ingredientes que imos precisar son unha barra de pan de miga densa, 4 ovos e 2 claras, unha cullerada de canela, un chorriño de leite, unha cullerada de aove e, como opcional, unha ralladura de laranxa. Primeiro cortaremos o pan en rebandas e despois en cubos. Nun bol botaremos leite no pan, a canela e remexeremos. Cascaremos os ovos e os bateremos. Rallaremos un pouco de pel de laranxa. Engadiremos o pan na mestura e con un pouco de aove na tixora darémoslle volta e volta.